A movilización convocada pola Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público vaise celebrar este sábado en Santiago. A CIGA, sindicato maioritario na educación, fixo hoxe un chamamento a toda a comunidade educativa a participar na cita. Vimos de convocar unha movilización que nos parecía importante aunar todas estas forzas que se están facendo en centros aillados, porque o problema é que están saindo en moitísimos sitios, cada un evidentemente coa súa cuestión e coa problemática do seu centro específico, e o que intentamos un pouco é que isto non é un comportamento aillado, senón que é un comportamento xeral. Porque destacan dende a CIGA estamos ante o inicio de curso máis axitado dos últimos anos, cunha chea de movilizacións individuais en centros educativos do territorio e da por riba a todos os niveis. Son o resultado de sucesivos recortes no ensino público. Veríades esta temporada que hai centros, AMPAs, familias movilizándose, en todo caso, polos casos máis importantes de carencias nos centros. E lembran casos concretos que están acontecendo na nosa contorna. Lembraredes que houve a principio de curso movilizacións, por exemplo, no Piñeiriño, temos centros, temos un centro en Valga que estaba, o ano pasado tiña unha L a media xornada, este ano xa non o ten. Temos as covas que retiraron tamén profesorado, temos o Centro de Educación Especial de Vilagarcía que acaba de incorporar dous nenos máis ademais cun alumnado moi específico, e están tamén que non teñen neste momento medios no centro para poder atender a eses nenos que viñan cunha atención individualizada e agora que non a poden levar a cabo. Os principais problemas, destacan, son os recortes de profesorado de pedagogía terapéutica e de audición e linguaxe encargados de atender o alumnado máis vulnerable. Tamén salientan multitude de aulas que atendendo a ratios tiñan que estar desdobradas.